É unha imaxe que directamente nos transporta a un lugar en concreto, Castro Caldelas, a súa festa dos fachos, unha tradición con máis de 250 anos de historia, e estades vendo o fachón principal de arredor de 40 metros de altura que vai procesionar hoxe polo casco vello da vila, acompañado tamén de centos de fachos que portan veciños e visitantes, porque ninguén se quere perder esta festa tan tradicional. 8:21 da tarde, Emilio, estamos en directo en Castro Caldelas, así celebran a véspera do San Sebastián e ese fachón enorme xa procesionando ao redor do castelo, non? Totalmente, chegado un momento clave porque acaba de facer son Emilio que vos falo, pero a prioridade para esta imaxe, fixádevos xusto neste momento atravesando esta estrada que a súa vez atravesa Castro Caldelas e regresando xa, despois de facer o paseo ata ese castelo, como dicías, na Praza da Torre, regresa ata este punto de partida. Desde logo, festa de interese turístico de Galicia, remóntanos a mediados do século XVIII, e esa honra, xa dicías, Espiño, o San Sebastián, porque os liberara supostamente dunha peste, e cada ano 19 de xaneiro celebran, como dicimos, esta gran festa. A dos fachos, a dos fachos, como din aquí. Neste momento, estou falando con vos, axudado do compañeiro Fran Cámara. Que calor, por favor. Mirade, agora neste momento sí, chega este gran fachón, o fachón rei, nunha circunstancia que nos envolve no lume, pero con moita seguridade, ainda que vos poida parecer o contrario. Chega a este adro do Mosteiro dos Remedios, onde neste momento ides ver que se vai xuntar precisamente o gran fachón, vais envolver nesta gran luminaria cacharela o San Sebastián, que é a figura que vai no medio tamén dese gran facho, deses 40 metros levado por homes e mulleres. Moi bonita, espectacular, e aquí tratamos de vir todos os anos, por se alguén o perde, que non sexa porque a hora galega, nas tardes da galega, non reincidimos. Desde logo, única, e agora chega o momentazo no que este gran fachón, sempre protexendo esa parte inicial na que vai o lume aceso, prendido, vedes eses homes na fronte, evitando que eses grandes anacos de palla poidan caer sobre as persoas que o portan. Se vos fixades, un pouco complicado, pero nos que van na cabeza, eles e elas, esas faíscas sobre as súas roupas. Pero este momento, como digo, é clave, porque agora todos estes 40 metros en extensión comezan xa a envolver pola cola de feito a cacharela luminaria na presenza deste mosteiro aquí dos Remedios, e fixádevos, clave, vai envolver toda esta oda ao lume e tamén esta oda a esa protección que din, que nos contan, que lles brindou o San Sebastián naquela peste, como vos dicía, a mediados do século XVIII, e que queren manter esa honra, ese tributo, esa homenaxe ao que lles axudou o santo. Bueno, estas son as grandes, pero logo nunha conexión posterior, a ver se nos dá tempo, imos amosarvos os pequenos fachos que leva cada unha das persoas que procesiona neste momento. Rompen aplausos porque completan este envoltorio a esta gran luminaria. Voulle pedir a este... Ven un momento hasta aquí, que queremos ver... Ven hasta aquí, ven un poquinho hasta aquí, para que vos fixades. Lume grande, pero tamén cada un aporta o seu grande area con estas pequenas... estes fachiños, os fachicos, creo que lle chaman agora, e que co fume, hoxe voulle botar a culpa ao fume. Cos fachicos, mirade como van toda a xente que veu procesionando, van incorporando, van facendo esa chega, tamén desde logo, hoxe que falamos desde outra óptica de solidariedade, de colectividade, tamén van sumando este lume individual, o gran lume que é a festa dos fachos. Volvemos nun momento.